O Concello da Pobra e a Rede Cultural da Deputación da Coruña chegarán ata a localidade de Barbanzá un total de 5 espectáculos teatrais durante o mes de novembro. Trátase de propostas innovadoras que abordan ademais temas de grande interese social. Empezamos con 5 obras de teatro que nos van a falar de diferentes temáticas, non? O teatro vai a ser van a ser sesións que nos van a facer reír, pero tamén un pouco pois reflexionar. Este ano abordaránse temas tan importantes como a igualdade, a memoria histórica ou a saúde mental, entre outros. Inaugurará este ciclo a representación das alumnas de Cultura Activa o domingo 3 de novembro. O día 10 tomará o relevo deste xeito Produccións que levará a escena Neura. O 17 subirá ás táboas verdaderas expresións artísticas coas formas de amar. E o 24 de novembro Píscore representará a comedia familiar Molto Barroco, que mestura música e humor. O peche correrá a cargo de Mala Sombra con Testosterona. Vou rematar esta programación o primeiro domingo de decembro con Testosterona. Esta é unha obra da escritora Sabina Berman, o texto dela, está dirixida por Xoque Carvajal, que é o de a compañía Mala Sombra, e en ela imos a xirar en torno á desigualdade salarial que sole haber entre os homes e as mulleres. Este é un director dunha empresa de comunicación que vai se xubilar e todos ten que decidir a quen lle pasa o seu poder, se a un home, se a unha muller, non? E un pouco a ver cal é o candidato máis adecuado. Por iso que aquí vamos a falar un pouco sobre a desigualdade laboral en cuestión de xénero, non? Pero desde un ángulo sempre cómico, sorprendente, a través das peripecias destes dous personaxes como son Luís Iglesias e Camila Bosa. Todas as funcións son de balde e darán comezo ás 7 da tarde. Abriránse as portas 15 minutos antes para retirar as invitacións.